Todo empezou aí, onde 6 amigos se reuniron nun mesmo mundo co obxectivo de pasalo ben. Separámonos en 2 bandos, Lois e Fracking contra Canzoni, Tausiño, Rexi e Pupi. Todo comezou ben, empezamos facendo a nosa base, pero pronto as cousas empezaron a torcerse. Eu estaba acostumbrado a ser tutor de unha persona, 2 como moito, pero de ser líder de 3 personas, das cales solo unha era medio decente, superoume. Un día alexeme da base para relaxarme, pero encontrei un obxeto. Era como se estivese destinado a encontrarmo, e desde o primeiro momento no que o vin, quedeimo como o meu tesouro. E tan só uns momentos despois, Lois iba ao End e arrebatábanos o ovo de dragón. En ese momento eu entendín que era por culpa dos inútiles dos meus compañeiros, que non me deixaban avanzar. E en ese momento a bomba dentro de min explotou. O mal incrementábase no meu interior, e sin saber moi ben por qué, tiña un único obxectivo: o autoritarismo. Foi así como comecei o meu plan secreto, onde con mentiras, manipulacións e engaños conseguín meterme no bolsillo a confianza do meu enemigo Lois. E foi el mesmo que me levou á súa base, onde vin o ovo de dragón en persoa por primeira vez. Pero non todo saleu como eu tiña pensado. O seu compañeiro Fracking non lle gustou moito a miña visita e decidiu fuxir co ovo mentres que non mirábamos. E entregoullo a Tausiño. A nosa resposta? O máis violenta posible: ir á miña antigua base, sepultar a Fracking en obsidiana e, en definitiva, arrasar con todo. Pero os meus antigos aliados non se quedaron cos brazos cruzados, e así foi como se desatou Guerra en Creativecraft 2.